Desde rapaz, tenía 8 ou 9 anos, eu era un cachorpiño. Dixo, miña nai vendía os huevos e algún queixinho se o facía, vendíos para vivir, que non había con que vivir. Era a vida moi pobre, moi pequena. Levoume a melliz. Tens que vir comigo, meu neniño? Bueno, eu iba. 10 kilómetros, desde a Pontes de Diago, onde se xuntan os dous ríos, hasta Melliz. Eu fui con miña nai. E díxome, na carretera, na reta de Melliz, xa aquí abaixo, estaban nos hueveiras, comprando huevos. Unha muller aquí se cadra, e outra ali, e outra máis arriba. Todo Dios pillaba o que podía. E había unha que era ali de Barazón, conocida moito de miña nai. E para que me levou miña nai? Dixeme, mira, e mandar o rapaz algún domingo cos huevillos aquí. Colles un mostí e darlle os cartos e o rapaz se volve a casa. Eu quedei calado, eu era sofrido. Pasaría un domingo ou dous, a miña nai xuntaba 2 docenas de huevos, ou que fora. Metíamos nunha bolsiña, ala, lévalos. Xa chos colle aquela muller. E eu, que non decía, pero eu era un rapaz por aí de 8 anos, ou non, eu non tinha máis. Meu pai, unha varilla como esta. Dábame unha vara, toma, leva esa vara, que pode vir un can, e ti tornas un can de ti. Coches daquela non había nada. Eu, rapaz, collía a voz e marchei un día, todo pola beira. Dicía meu pai, vai pola beira da carretera sempre. Pero 10 kilómetros, pero eu non cansaba. Según na reta de Melliz, ali no medio xa, apareceu, xa a muller me veu de lexos. Ven por aquí, ven para aquí. Cantos traes? Eu non sei, agora non me acordo como dicía miña nai. Conte usted aí, contavos. Dábamos cartos, se cada 6 reás, 7 reás, 5 reás, pouco, 2 pesetas poucas veces. Oíche, toma, envolvíamos nun pañueliño. Ter bolsillo, teño, miña nai facíamos bolsillos, cosíasan que foron con fios de lá. Para ter bolsillo, non, o rapaz ten que ter de guardar a navalla e todo. Eu volto para a casa de ali, onde a muller, e non nos perda, non perdonou, non, metía o bolsillo, non perdía, non. Para a casiña, outros 10 kilómetros. Ese era esclavo, ou non? Ese era un rapaz esclavo. Chegaban da miña nai, a ver, canto traes? Están aí, mamá. Contaba, bueno, hoxe van a 5 reás ou van a 6, Bueno, esa cadra, un día, mandábanme sempre. Había unha taberna ali que era do pai do cura deste de Lalín, despois foi o que estive aí agora o último, para ali vía un matrimonio sin fillos, me chamaban o barrián, e por rapaz era raro como o demo do inferno. E miña nai doume un real, dábame un real, vai buscar 2 macíos para teu pai. Era cerquiña como daqui a Xaxango, menos. Eu fun, un día fun, levaba un real, o real tiña 2 patacós e unha perra. Ti conoces eso ben? Non moito. Non é moito. O real valía 2 patacós e unha perra. 5 perras. E os macíos gustaban a patacón. E os macíos eran dos redondos. Ti mira se me acordan a minas cousas. Tiña 14 cigarros, os 2 redondos. Tome, díame 2 macillos, 2 macillos. Toma! Era raro, hombre. Toma, bueno. Pero non mirou para mí máis. No mostrador tiña un burato. E os patacos, botaban os patacos para baixo, estaría o queixón baixo. Poucos, os reales, os patacos, por aquele burato, todo en baixo. Pero eu non quería marchar, e de boa gana. Dei a volta, pero dixenlle, antes de salir á porta, dixenlle, oi, para mí faltan cartos.
quixo-me comer, que che falta? Unha perra, toma. Ai, pero é miña. O rapaz tiña 8 ou 9 anos, pero a perra é miña. Despois contei a meus pais, case me quixo tirar, toma, unha perra, é miña. E eu acordábamos as cousas. E despois mandaba a miña nai, foi moitas veces a Melliz, soliño, 10 kilómetros, ir e devolver. Traía 6 reais, 7 reais, 8 reais, daquele era todo por reais, non era por peso, non sabes. Mandábamos ao ferreiro, meu pai. O ferreiro estaba, un que puñera de novo, como daqui a Xexán, o outro estaba ali en Chorrén, era o máis de vello. Que mira, eu as cousas agora, non puxo unha cousa, non me acorda máis. E aquel que puxo de novo cobraba as crabuñas a 3 perras, e o outro cobraba a real. E dixo meu pai, aquí non dá da Cornella, que sei que cobra 3 perras. Manda o meu pai a min, era cerquiña, como daqui é. Bueno, que me crabuño este esposo? Si, home, crabuño. Canto é? 6 perras. Dérame a miña nai 3 patacós. Toma, levas 3 cartiños, é o que che cobran. Canto é? Dixo, bueno, 3 patacós ou 6 perras, cobro 3 perras por cada podo. Tome. E a mí acordaba as cousas, chegaba a casa, contaba eu a miña nai. A miña desgracia foi quedar analfabeto. E por que dei o analfabeto? Pola pobreza, por vivir esclavitud. Eu fui á escuela, menos non, pero como digo, os forcallos ben, todo monte, de 7 anos. Logo a miña nai, e alá arriba, antes de chegar a Basadroga, que era onde estaba o colegio, había un camiño para un lado e outro para outro, e un polo medio, de carro. E dixome, mira, toma, colleu e puxome 2 pedras, unha enriba da outra, por este camiño non vayas, ves por este, que che poñe unha pedra sola, oíche, cando volvas, todo monte, todo buzo, un camiño de carro, todo monte. Levaba un pancín, unha miga de pan, para que sepa os rapaces de agora. Sonche todos señores, fillos de señores, de ricos, como eran antes fillos dos amos que tiñan os caseiros, oíches? Cando van agora os rapaces, non van andando daqui ao campo das Angustias, Levaban unha miga de pan nunha bolsa, e días fríos non, foi un pouco. Como hoxe, o vento así non, pero días fríos. E ali no coberto da escuela marchaban comer, pero eu era lexos. Xa me daba a miña nai unha miña de queixo, un torrelmiño, asado xa, e comía oli ao frío, hasta que volvía o maestro a abrir. Ese é duro, ou non? Ese é duro. E a miña desgracia, eu iba hoxe, e daquela, tixa iso acosábalo ben, escribían nun encerado. Pero eu, cando o maestro acababa de escribir as letras que foran, eu acababa a canda ele. Eu acababa de ler a canda ele. Tiñámonos todos aí detrás dele. E dicía, a ver, ti, lé. Bueno, non sabía nada. Pan, unha hostia, daban unha bofetada, Dios. A mí nunca me tocou con dedo. Ides ver como modesto sabe, a ver, ven ti. Eu sabía, me cago na luz. Mira se sabe, algún podáballe ben, Pero, meus pais necesitaban, meus pais estaban de caseiros. Tiñan que partir a mitad das patacas, tiñan que partir a mitad do millo, e a mitad do trigo se o había, ferrado por ferrado, mitad para ti e mitad para mí. E as patacas a cestos, canastro para eles e canastro para nós. E levarlle no carro á casa. O amo primeiro que tivemos nós tiña 5 caseiros. 5 caseiros.
cargabas o carro, levabas allí, aí ven, como de que a máis cala ali de arriba. Había que levar allá a casa. Pero non che perdonaban unha cesta de millo. E eu, claro, íbamos traballar, eu andiven sempre ao pé do meu paizinho. Onde me puñía meu pai a min para agradar? A ver, onde me puñía? Sentado na grade. Un día salía, o rapaz non se conocía ca terra. Non se conocía ca terra. Meu pai, ala, séntate aí, que non te escapan os pés para baixo, Non, a mí non me escapaba. Dábame unha vara, veña a mandar as vacas por detrás, e meu pai chamando, pero terra, cando ai, Dios mío, eu non sei como me criaron. Eu non sei como me criaron. E por iso que os de agora queren mal a todos, porque os rapazes de agora son moi mimados, me cago na hostia. Entonces, iba á escuela, 3 ou 4 días, ou 2 ou 3. Iba hoxe a mañá. A noite se cadra viña un veciño. Oiche, aquí mandan un rapaz para chamar as vacas mañá. Quería ir a Arari. E se me pudera mandar o rapaz. Sí, o mando. Ala, o rapaz chamar as vacas. Ala, meu neniño, mañá tens que chamar as vacas a José de Matilde. Bueno, iba a chamar as vacas. A noite se cadra, o que lle pasaba a Asunción Tomás. A dona, daban un cesto de patacas a miña nai, un cesto, sabía que non sabía, que había pouco. Daban un cesto de patacas. Ala, mira, ganou o rapaz. Oixe, a mesmo poder mandar mañá que hai que acabar de dar a isa de 2 leiras. Mandou. Pero non dicían eles mandalo para a escuela, para a Barcelona. Que che parece? E así foi a miña vida, desde pequeniña, fun indo. Eu era duro, era duro, pero aquí non hai lareu troixo. Alá había a grade e o canizo, un canizo de vergas, con 4 puntos facían de vergas. No canizo ibas ben, de chiste de terra mesmo, pero ali non tiña duda. Pero na grade eu tiña moito cuidado. Meu pai dixía, non metas os pés para baixo. Non meto, eu falaba para diante. E máis criei-me, Carlos, máis criei-me. Foi a miña vida. Mandábanme do amo a Basadre. Aquí onde os amos, e dicille que veñan partir o millo, meu neniño estaba secada nun montón ali nun coberto. O rapaz marchaba, iba onde o amo, e ali vivía un cura, naquela casa. Foi para ali de cura e viveu sempre naquela casa. Nunca foi para sitio ningún. Comía, bebía, dormía con eles. Viveu naquela casa. Tiña 3 caseiros ali na aldea, e onde estábamos nós 4 e outro cerca da Arzúa, 5 caseiros. E, bueno, aquela señora era así como a Pepa de Rebolledo delgadiña. Anda, pasa para dentro, pasa para dentro. Eu pasaba, pero enseguida iba a la artesa, cortaba unha robada de pan e sacaba unha talladinha boa de carne. Séntate aí, veña, que vas comer? Un pan blanqueado de trigo e centeo. Facían o pan xa así. Claro, agora enchías a tulla dos caseiros de trigo, pero eran ricos, pero gastaban unha perra. E eu acordaba, volvía para a casa contento. Ben pasado mañá, bueno, pois xa está. Así foi a miña vida, esclavizándome. Estive o meu pai enfermo, meu pai de novo foi malcriado. A ver se me entendes. Según eu sei, despois cando empecé a ser home. Meu pai foi malcriado. Meu pai era hasta descalzo. Foi malcriado. Eran 3 irmãos, tiñan pouco. E meu pai padecía moito, coa fame, coa miseria, padecía moito. Casouse, e meu pai botaba días que non facía nada, enfermo na cama. Pero o que empezou, gracias a Dios, traballaron,
Nós de pan nunca pasamos fame. O panciño buscaba o meu pai, a miña nai, se non había comprábase. Pero pan seco como fora, non era con carne. Veamos. Meu pai, todos en puñer ben, terminou por quedar duro como un ferro. Duro como un ferro. Pero, nunha época, eu era un rapaz. Bueno, xa daquela teria sacado 11 anos, máis ou menos. Meu pai era moi mantador. E tiña sempre boas vacas. E segaras o millo, e había carare, pautonare. Ti mira, as cousas nas fagan nas temas. A min quedou para aquel home vello unha cousa por toda a miña vida. Non me saleu máis de aquí. E levo para Xerxán. E dixe miña nai, meu neniño, se for a sanar ti algo, teu pai está enfermo. Pois eu vou arar. Miña irmá, a do Rodo, Esperanza e por dona, era que me chamaba as vacas. Era a velli, máis velli. Eu volví ao arado no ombreiro, oiche, na leira. Erguía o arado, metía o ombreiro e volví para ali. Volví para ali. Díxome meu pai, oiche, mira ben, meu neniño, que non quede cañoto ningún sin arrancar. Un capricho que tiñan, non sabes, han quedado algo, non importaba nada. Bueno, pero ali, rapaz, non sabía nada, meu pai non me dixo nada, eu tampouco. Araban, e este é o rijo. Metían dos outros repuntas aquí, para cortalos ou coalgo, non sabes? Sabiaran un cabo outro. Pero, hostia, que eu me mellore o rijo direito, como estaba do millo. O arado pola cal entraba pouco, polo suco entraba, pero o cañote non quedaba. Eu non sacaba os ollos do arado, agarradiña aí, e as vacas tiraba o que se quería. E agarradiña aí, veo un home de cara ali, chamábase Domingo Antonio do Souto, Casa do Souto, como chamará a tua casa, ou a da Carreiro. Era un home de edad. E veo de cara ali, estaba cas vacas ali nos sermos, veo de cara ante min. E dixo, non andas arando? Ando. E logo teu pai, bueno, non está moi ben. Bueno, pois, hai carrare. Hai. Non me dixo nada. Eu segui arando. Aquela leira, ainda me acordo, se vou agora ainda poño os pés onde estaba. Uma leira por aí dos Ferrados. E daquela iba para outra que había no mesmo agro. Eu araba. E dixo-lhe ali a outro veciño, un maricón, a mí non me dixo nada, dixo a outro veciño, se aquí mandou o rapaz arar, pero a che coller vos entero. E logo, dixo, non ara, un rego pola cal e un rego polo suco, os cañones arrancos ben, pero a cal queda toda sin arar. E outro queríalle moito a meu pai, chamábase Manuel de Veiga, e veo a noite de cara ali, na nosa e tal. Pero eu non estaría, estaría fora. E dixo, sabes o que me dixo Domingo Antonio? O rapaz carou mal. Elo, arou un rego pola cal e outro polo suco. E dixo, non coi centeo ningún. Collémoslo mellor que a ninguén, como aos outros. Aquilo quedou-me, e dixo meu pai, e logo, como arache só? E orei un suco polo suco e outro pola cal. E dixo, pero había que meter dúas repuntas para cruzar os algo. Bueno, é o mesmo, meu neniño, deixa. É o mesmo, deixa. É o mesmo. O centeo collémoslo, pero eu quedou un po' vello, porque me podía decir, oiches, meti dúas repuntas ali arriba ou aquí embaixo, e cruzar un pouco, e xa estaba, polo carallo. Está ben, cada un que non fixo. E quedou unha cousa do rapaz, quedou para sempre, me cago. Quedou para sempre, as cousas de rapaz acordanche moito. Eu paseiche moitas, claro, en vez de ir á escuela, ala, mándame un rapaz, outro mándame un rapaz. Había un na aldea na máis, en Galegos, había un, era máis vello que a min, 2 anos,
Era nunha casa rica, tiñan 2 criados toda a vida. O maricón aquel non podía nada, iba a un colegio a Ponte Arcidiago, pero a mí non me collían, era probi, e non me collían, que non me pertenecía pasar o río para lá, e el colleron por rico, non sabes, era fillo de rico, e a colleron, na vez eu, miña nai mirara, se me collera o maestro da Ponte, que dábame cerquiña, pero dixo, non podo, non, ten que ir a Basadro ao inferno, fundar ao inferno. E quedei sin escuela. Quedei sin escuela, Carlos. Foi como a cousa que máis sentí eu neste mundo. Foi onde viche moi esclavo, E foi a cousa que eu máis sentí. Eu quería saber. De grande, fui aprendendo moito a por de escoitar. Eu escoitaba o que dicías ti con outro, e tal, empecé a ir ás feiras. Ás feiras xa me levaba meu pai, con el. Meu pai daquela eran todos os sitios, matábanos por botar vacas a medias, non sabes? Para ganar, e os que tiñan os cartos, bueno, pues sabías aquí, Carballude, José de Colviño, Vitorino de Palo, todos tiñan as vacas de Jesús de Xilo, de Bernardino de Cidre, de Paco de Meirde. E claro, ali había que matábanos por botarse vacas a medias, e meu pai era mantador. E fomos, dixo, temos que ir a Millí, á feira. Bueno, eu quería ir. Comprou unha xuvenca moi boa, 72 pesos. 72 pesos. Enfrente ao Banco Pastore, onde está o Banco Pastore, enfrente ao Banco Pastore. Antes as vacas estaban nas aceras, e todo por ali que nunca vía no campo da feira. Estaba aquele cheo de vacas en todos os sitios. E había un vello, e o vello non conocía. Todo porco, estaba os zocos desatados, e andaba así con unha bolsa aquí no brazo, unha bolsa sucia. E foi meu pai, chamou-no, era ali de Barazón, e dixo-lhe, oi, Manuel, ven aquí, comprei esta xuvenca. Bueno, se eu comprei, será que pagaba. E foi cando me dixo meu pai, porque as vacas son deste home, meu neniño. Bueno, canto costa? 72 pesos. Bueno, daqui ao anaco ímos a pagar que quero marchar. Marchamos, eu mal rapaz, marchamos. E fomos, mandámoslo vir a veu. Na bolsa tiña os pesos na caja, un que non fixo. Cheo de merda, unha camisa sucia. Eu veía así, pero miña nai lavábanos moi ben a roupa, e cosía, limpia, limpia. Escolleu a bolsa, e cada peso que lle daba contra a pedra. Telín! Telín! Alguna cosa de Dios. Eu calaba. Pero por iso meu pai, papai, por que lle facía así? Por que lle fixeron así aos cartos? Dixo, porque hai que mirar se son falsos, non sabía nada. Era o mesmo, tanto tocaba, se fora un ferro tocaría de outra maneira. Pero era un ferro, plin, está bon, 72 pesos. Collemos a vaca de cara a casa, eu. Meu pai, había un monte, moito monte, os galegos tiña moitos centros de Fernando do Monte, tiña moitísimo monte. É unha aldea así como dos porcallos sola, non sabe? Tiña o monte que quería. E había unha ucira grande, de uza. E arrancábanse as cepas, e logo vamos un carriño de cepas a Melliz. A Melliz. Cepas de uza. Había que nas comprar. O precio, unhas canizas ben chías e tal, pero o precio estaba cheo todos igual. A 7 ou 8 pesetas, 7 pesetas, 8 pesetas, mas non. E vamos, eu axudaba a enxeala a meu pai. Xa lle botaba, eu petaba as cañotas ben petadas, e botaba ao carro, e eu era moi agudo. E meu pai tiña un vicio. Era moi boa, tu ben o sabes, pero meu pai si faltaba o tabaco. Non había terra para ele,
hasta nos pegábanos, trataba mal os rapazes, os fillos, Se a miña nai andaría sin camisa, pero sin tabaco non o tiña. E pónseme Carlos, para que me acomodemos como podes querer, como te estou dicindo. Poñerse aí no agro aí no Fixoco, máis abaixo, onde a casa do Peta, e meu pai poñerse, estábamos nas cañotas, e facíase de cara ao monte da Basadre, que había tanto, como a dentro da casa do Peta, máis que acima de Sello, máis que acima de Sello. E dicía, están aí os de Basadre no monte, están fumando, vemo fumo a min aquí. Eu por eso, e agora estou acabadinho de todo, pero as cousas de antes moito me acordan, meu fillo. Eu calaba, e eu, pero papá, non, están aí detrás da costa, que me dá o fumo do tabaco aquí a min. Eu contei a miña nai, me cago na hostia. A mediodía eu sería, e dixo, toma, vai buscar dos macillos a teu pai, non ten tabaco. Dixo, mamá, dixo así, que fumaba os de Basadre, onde están os de Basadre, para chegar ao mundo. Si, meu pai quería fumar, e a miña vida foi moi esclava. Eu legal-se, fui para ir ás feiras, e eu fui aprendendo com o meu pai, e depois, só que fui sendo mozo, depois a mim, o caralho, eu fixaba porque vi os desprecios agora que ficían achaderas de personas, os tratantes que había, hai 50 anos, era unha pandilla de ladrós, porque eran algo máis listos, non sabes? Meu fillo, o que facían os dantes, agora non, porque a xente foi despertando, tedes escuela, e sodes preparados, e tedes escuela, e agora, pero antes, non sabían nada, ibas á feira ao tillado, sendo eu, agora xa sendo, desde que me casei, e os de Catesós, que era unha pandilla de ladrós, levaban os cartos todos sueltos, miúdo todo, e compraban ali, algunha vaca, as xumencas, e botaban a muller, ala, ven cobrar. A muller sentábase co bandil no regazo, e contabanllos ali, roubaban a mitad, contaban, e dixo unha vez Victoria Isidore, me cago na madre que o pareu, comentan votos, pois eu era máis experto que eles, dixo, non, me cago na leite que me veio, potellada e pa o Lobozán por aí a crugar os cartos desfeitos, se lle das un billete saben xo que eran todo miudallo, e aí era onde o roubaba. Depois fun aprendendo, eu solo, fun aprendendo, digo, este salín ben, pero por aquí salín millor, fun aprendendo, pero os rapaces de agora xa non miran, xa non se fixan, xa non saben como coller o machado para fender unhas hachas. A ver, un rapaz agora, un mozo de 20 anos, se sabe coller un lijón para basar. A ver se o sabe coller. A ver, porque non o enseñaron. Non saben coller un machado para fender unhas hachas. E eu de rapaz, eu facía de todo. Tiñas un carpinteiro, eu vigilaba. Eu calaba, pero miraba, me cago na cousa. Eu metíalle unha tilla a un carro, eu facía os estadullos, eu facía os chavillos, eu facía as dentoiras, todo, porque me fixaba non facía, pero eu non estaba nada. Pero agora, o rapaz, a xente de agora, pero pa onde vai, home, pa onde vai? Eu non xo conto que riste de mí, que nada máis, se te contara un conto dunha burra como a túa, pero non xo conto das burras de mí. Si, hai que contalo. Non. A ser simpático. Mira, na parte da Castos tiñan un burro para andar vacas para ir aos sitios. E meu pai dixo, hai unha burra en Eidián, en Amancio,
donde veu a muller do pianseiro de Santiso, da Mance. Temos que ir comprar unha burra a Mance. Cada día imos, oiche, eu toleaba pola burra. Toleaba pola burra. Pero, claro, eu tería 12 anos por aí, tería 12 anos. Eu toleaba pola burra. E os burros teñen o bus, está a túa burra. Se as vacas anduveran fora, e se abotas que as vacas, é a guía das vacas. Colle o camiño, non hai un maestro que guíe mellor con burro, Vaiche dentro das vacas, meu fillo, pero desde a primeira hora, a ver se me entendes. Pero esta burriña nova, me cago en Dios, mata avanzo polas vacas. E fomos. Xogou o nome. Manuel, vendixe a burra? Non, carajo, non a vendí, non vendixe aquí, non. Bueno, pois a burra eu viña para comprarcha, pidiéndoche. Queroche 30 reais por ela. Canto é 30 reais? A ver. Queroche 30 reais. E meu pai... 7 pesetas e media. E meu pai dixe, tens que me dar algo menos, tens que me dar menos. Non dou menos, porra. Non, che dou menos aquí. A burra che moi feita, tal. Resulta que a burra, ou vou comprar a burra. Eu toleaba se non compraba a burra. Pero eu calaba, non dixía nada. E viñamos ca burra presa, e meu pai iba falándolle. Bueno, a burra comía bien, iba cas vacas, eu iba sempre cas vaquiñas. Tiñamos unha leira para lá do río, na cago na madre que apareu, no Aos do Barazón, e o río que veía onde estábamos nós, en Galegos, había uns pasos. A xente antes fixoito moitos traballos, O río tiña máis de 20 metros de ancho. E había uns pasos como esta mesa, altos. Nunha subida de agua como agora pasan por riba deles. É que non está ali para evitar a terna. Pero eso no tempo normal os pasos estaban lexo de agua. E para pasar daqui, a ver que che vou dicir, para Xaxán, en vez de dar a volta en baixo, atravesaba o río aí polos prados, polos pasos, e pasabas. Bueno, eu andaba cas vaquiñas, levaba a burra pedar vacas, bueno, era unha lebre. E tiñamos unha chousa, e a chousa tiña un monte para arriba e pasaba unha presa. E no medio era o prado, e para aquí tiña outro emo, e pasaba outra presa. Era lixeiro, non comía nada. Pero había que pasar un rego. E o rego un día era ancho. As vacas, bueno, estabais pola rodilla e tal. Pero a burra non quería pasar, o caralho. Non quería pasar. Eu deixaba no ermo. Se comía pouco, pero... Pai, tiñamos que ir a aquela leira. E era, xa digo, diferente sitio. Como se estuvera unha das casas de tua tía Camila, e ter que ir dar a volta a Regeirancha, e que houbera os pasos aí polo medio. E dicía, meu pai, imos polos pasos. Hostia, pero eu tiña que ter cuidado, que os pasos eran grandes, Pero ten cuidado, estaban cerca así uns dos outros. As vacas pasabanme, andaba lle auga pola barriga, as vacas pasabanme. Pero a burra non quixo pasar. Cago en que na fixo. Mas ella volvía para atrás. As vacas estaban na beira da auga. As vacas, dicía meu pai, ti couta aí. Eu así que acordalas, así de lado. Foi meu pai, pasas, has pasar. Colleu unha corda e prendeu a burra. E prendeu-na. Prendeu a burra e prendeu-lle a corda ao loro do xugo das vacas. Dixo, verás como pasa agora. Mandou as vacas, o arado posto,
e a burra me cago na terra. Pero meteus agua tipo quini, os va a comer, levábana, o rabo por riba da agua, a burra de arrastro, por la gañana. Dicía meu pai, ten cuidado, ti pasa por os pastos, ti non miras para a burra, ti mira para ti. Eu pasei, que me dera o rapaz dun colegio que había hoxe, me cago na madre que o botou. Eu pasei por os pasos, a burra pasou, me cago en Dios. Ai, non, dixe meu pai, logo pasache, mira se pasache. Despois á volta viñemos de arredores, van a aprender. Bueno, eu quedou un martillando a cabeza, non sabes? Non me debera quedar. E eu cando vai a pachousa de riba, ir a pasar eu tamén nela. E como faría eu? Bueno, as vacas pasaron, íamos 3 vaquiñas, 4, ás veces a 4, pero 3 vaquiñas. É unha vaca moi mansa, unha vaca moi maestra. E a cabilei, dixeu, levo a corda, prendo a vaca, prendo a toura, do lado do río, do rejo, e a burra vou nos mando de aquí, e prendo a burra, e despois dou a pejo a vaca na cabeza, e a vaca tira para atrás e arrastra a burra, para que fora comer onde as vacas. Cajo na burra de Dios. Fun e prendina, pero tive mala suerte. Tive na boa. Se non me meu pai a burra afoga, mato. Non soupo prender. Fixe, meti unha asa pola outra, metei o pescozo e a vena. Afogado. E ven meu pai pola chousa abaixo. Vixo meu pai a correr e eu pausaba na vaca para atrás, a vaca podía que a burra. A burra ainda non se meteu no río. Pero chegou meu pai, ai, eu mexei por mí, claro, vaya por Dios. Foi meu pai, pasou, saltou o río pola parte de arriba, cebou a burra logo, caía, me cago, afogaba. Como fixeches isto? Dou un berrar comigo. Bueno, nunca o fixo, pero pegar por unhas cañotadas boas, boas. Con a vara no cu e acordoume para rato, meu pai estaba quente, morría a burra, malo Dios que a fixo. E como fixeches eso, como fixeches eso, eu quería que pasara a comer, que morrera ca fame. Como, onde vixe ti fazer eso? Eu queria fazer a ele, ao ver as cousas malas, aprenderse. E se aprendera coa cabezada como é debido, non pasaba nada. Pero, como tú non lo veis na... unhas coñetadas boas, e meu pai despois estaba sentido que queríame moito, pero o rapaz dicía no corpo. Mas iso foi como pasou ca burra, foi como pasou. Ai non, non, eu paseiche moitas, meu fillo, moitas. Me cago na luna. Pero eu guiábame, eu aprendía, e miraba para os outros, eu miraba para os outros. E se había algún vello que eu podo superar máis que ele. Xa está a máquina, home, xa está a máquina. Xa tenes, que me dera que enseñar aos rapaces como tiñan que facer. Enseñarles, mira, tedes que fazer así. Irse a chare. E o amo mirando para vos, cara sentado baixo dun paraguas. A contiña de 15 anos. A contiña de 15 anos tiña 3 caseiros na eira. 15 anos é ali arriba de Chorén, unha amiga, pouca. Era unha señora guapa, guapa. E iba ali pondo os caseiros e andaban sachando no millo, e iba cun paraguas, se había calor, e iba a mirar para eles para divertirse, que fazer non tiña. Tiña 6 ou 7 caseiros, 3 na eira, como a don Pepe da Baíña. Pero don Pepe non se preocupaba deso, pero a condilla de 15 anos, sí, me cago, que era autor. E íbamos para ali traballar e axudarlle a un de galegos, tiña ali unhas leiras. Ali que había erva, en 15 anos, é un sitio moi bo, meu fillo. En galegos era unha miseria de erva, era unha miseria. Pero en 15 anos, me cago, non, ali había erva, e íbamos no bravo a axudarlle a arar, e facer ali o que tiña que fazer nunha leira. E aquela muller, unha alumna, dicía ali o casero, sí, pero venche mira para nós cortamos unha fava ou un grão mal cortado.
o que pensas? Mas había que calar, había que escoitar e calar. E lá tiña o fandango folgado, e quería mirar, pero era porque quería chupar, doía a vida. Bueno, meu fillo, bueno. Así che a vida, así che a vida, así che a vida. A vida, o monte de burro non lle digas aos rapaces, non lle digas, é unha burra dos males. Pero coa burra pasou moi ben, vemos que hai tal as burras. Había o máis rico aquel rapaz, a con el que pare, era rico. Abusaba moito de min, porque daquela, tamén era aquí, iban as vacas para o monte, íbamos para o monte. Había 3 montes, o monte de arriba, o do Eiteiriño, o monte de baixo, e iban as vacas para o monte. Andaban como iban aquí para a Uceira, máis para o Balairo sempre, todo, Dios. E había que tornar as vacas e mandaban a mí, veña, trata, vai a buscar aquelas vacas. Eu era menos, alguna cuna. Eu queríalle moito, porque non había mañá que non fora a chamar, estaba a casa como a tú e a Duenes. A ver, botamos as vacas. Pero xa me daban unha robada para sacar a mañá e... Non, xa almorcei e tal, así. Toma, toma, levas a robada para algún sitio. Iba un home vello ali que as vacas tamén, como nós. Iba para nós diario, fumaba ben. O home dixe a meu pai, oiches, ti un día que che eu dixe nada, pero o rapaz do Grejo asuballa moito o teu rapaz, ten que ir tornar as vacas sempre o teu rapaz, ten que ir tornar as vacas. E ele non vai. Había que calar, que era máis rico e tal. Pero un día, meu pai, que feo, e dixo, que por que lle torras ti as vacas a Manolo do Grejo diario? Eu calado, eu era humilde. Bueno, tornolles porque mándame, dábame robadas de pan, pero como volví a insistir a meu pai, dixe, Xaquín, tens que lle dicir ti, asuballa moito o teu rapaz ten as pernas todas espiñadas ali por entre os toxos, que, ala, vai-me tornar aquelas vacas, vai-me tornar aquelas vacas. Cago. Meu pai un día, toma, leva esta vara, se te manda tornar as vacas, ti vira a vara na cabeza, aí nos ollos, na cabeza, dalle un dedeas. Eu levaba o aire de meu pai, pero eu falei, pero mandou-me tornar as vacas, non vou. Colleu-me así por un brazo, veña, vai tornar aquelas vacas, non vou. E golpeou-me para diante, me cago en Dios. Vía a vara, blim, blam. Eu deille na cara, na cabeza, un dedei. Mas era máis non que ia. Pero, hostia, deille unhas paladas que nem nada. Me cago na luz. E o señor aquel dixo, bueno, que facedes vos? Veña, para que mandas o rapaz que sempre tornar as vacas? Pero non manda o rapaz así. Ele foi chorando á casa, e como eran ricos, viñeron do meu pai, mas da miña nai. O teu rapaz, pois o noso rapaz trae un bulto na cabeza e tal. E dixe meu pai, fixo ben, só manda a tornar as vacas, o meu rapaz é criado dele. E bueno, o pai era o formal, chaval, Manuel, o pai do rapaz. E dixo, guarda, son cousas de rapazes, pero eso non podía fazer Manuel. Home, subállame o fillo de todo. Non lle dixo que lle dixo a veciña, non sabes? Eso non lle dixo. Desde aquel día acabouse. Pero eu, sin embargo, eu era un ignorantinho. Os 2 días se fun chamar por ele. A ver, botamos as vacas. Se fun chamar por ele. Anda para dentro. Veña, levas a robada de pan no bolsillo. Dicía unha robadinha de pan no bolsillo. Dicía a Joriña aí de Pareizo, meu velho, íbamos de cara cas para o monte, e salía Cidri, tiña unhas mouzazas, e así ves, as dúas mãos cheias de codela, alá,
veña, metelas ao bolsillo. Metíamos o pan que nos daba Cidra ao bolsillo, codelas, todo codelas. Xivámonos comendo pola reboira adiante, que contentos. Eu tamén pasaba o mesmo, dábamos un arrobado pan. Eu non tirache moi triste, non sabe? Eu era menos, eu sabía que era menos. Eu sabía que era menos. Ali, unha señora, eu era moi rapaz, estes anos hai, Dios mío. Unha señora ali, dicíano, non sei, dun buscar préstamos e... Bueno, vacas morreranlle 2 ou 3 seguidas, pero ele era un entroideira, puxo a comprar ali unha herencia de volver, e non, buscou os cartos, daquele decían que debía 20.000 pesos, e 20.000 pesos hai 70 anos ou 80, hai 80, que debía 20.000 pesos. E a Matilde está empeñada, pois está empeñada, tiña un fillo, ele nos deudores, os deudores que tiña, esperaba que se case o fillo, o fillo andaba doente, das mozas algo ricas, unhas non querían, outras. Pero topou unha ali de Pamilliz, a Moldes, de Sagade, e era dun labrador bo, e casouse con ela. E despois me cago, estábamos encima, pero quen tiña embargado todo? A Condiña de Quinzán. A Condiña tiña todo embargado. Si que debía 20.000 pesos. Decían, daquele euro sabía o que eran 20.000, bueno. E foiche verdad. Saleu no aviso, soupose. Pasada mañá veñen botar a Matilde da casa. Ten que librar a casa, veñen a botar da casa. Embargou a Condiña todo, a Condiña de Quinzá. Miña nai queríanse moito, miña nai choraba, as mulleres da aldea ali choraban. Pois mañá sei que a veñen botar fora. E viñeron. A Guardia Civil. E daquela Guardia Civil eran os traidores. E veu o pai da nora, que se casara o fillo. O fillo vino eu, agarrou os cornos das vacas ali nunha corte de 2 vacas ou 3, na víspora, e o fillo marchou, nunca máis se veu, foi para Vigo. E a muller quedou co pai, e veu o pai con unha xugadaza, meu fillo, e con o carro com as canizas, buscar a Matilde no carro. Mandaran recado ao cura da parroquia. E veu o cura de Basadre, o que paraba onde nos Ramos, que era o cura que había, claro. E da Cabala da Vesta, era o que tiñan antes. Da Cabala da Vesta, e baixaron para baixo, a Condiña na ventana, ves? Así que as tetas en riba do antepeito da ventana. Moi guapísimo, E baixaron para baixo, e subiron ao carro, estaban no carro, botaron un montón de esterco. E ela dixo, que me dei a vacenilla. Eu era un rapaz, eu era un cativo. Estaba ali a aldea inteira, choraban todos. E dixo ela, non se la dá nada. Venga, llevarla, tírala al río. E dixo o cura, e canto va la vacenilla? 2 pesetas. Deu a mano no bolsillo o cura da Cabala da Vesta, e eran 2 pesetas. A Condiña, cando llevo a vacenilla pola ventana, e bum, toulle-la para baixo, e vai a vacenilla, pero 2 pesetas non vou nada. Como sabes, Carlos? Non lle quedou un rejo. Todo canto tiña, todo foi a Condiña que dando ele, tiña todo malado. Non lle quedou unha tella. Agora non sei, despois, tuve ali caseiro, a Condiña, non sei, pero naquela tivo que librar, non lle quedou unha tella, por deber. E estas cousas acordanme todas a min. Modas. Había un agro, vouche dicir,
como esta cruz. E había unha cancela na casa de Batán e unha cancela na cruz. Era o camiño que había por encima do barro. Había outra pé do río para abrir aquel camiño e había unha cancela na entrada do barro e outra lá. Me cago na luna. Eu xa estaba cas vacas. Tiñamos ali uns apastadinhos vos. E iba pondo meus pais, que estaban traballando tamén e tal. E ben, eu vi a loucura, a cabalo da besta. Eu mataba-me a correr, meu fillo, para abrir a cancela. Abrir a cancela, usted lo pase bien, me día Manolio un patacón, máis non, pero un patacón, tirábamos un patacón sempre. Cago en Dios, decía eu a meus pais moitas veces, alá ver o cura, vai, marcha, meu niño, marcha. Eu corría, me gago, o cura, xa me vía como de que o taller, xa me vía correr por lá. Un patacón, daba un patacón. Bom, eu, bueno, vaya. Ai, Carlos, paseiche moitas, meu fillo. E dilles ao rapaz de agora, e dali pondo un señor de 92 anos, que vos sabe decir como tenes que facer. Mas, dille, e de pondeia, dille, é un señor que conozo eu, de 92 anos, e dille preguntar. É unha hostia. Pero, todo o que fixen, pero o que máis sentín foi quedar apenas, por dicirxo así, moi pouco, que ten que ver que sepa, que me sepa conducir, saber o que é nun hospital, un rótulo nunha calle ou tal, es hermana. Eu quería saber ben, pero non dei sabido máis. Non, sou para vos, non me vin. Andando sempre. Andando sempre.